que plácedes a chamada de auxilio dos sectores primarios deste país, e porque estades como a nós, preocupadas, indignadas e escandalizadas porque a Xunta de Galicia considere estratégicos unha mina e unha macrocelulosa contaminante, mentres despreza ao sector agrogandeiro e ao sector pesqueiro, marisqueiro e bateeiro, e fai oídos xordos ao clamor social contra estas bombas ambientais que ameazan o presente e o futuro do noso país. Hoxe é un día histórico para Galicia. Hoxe, 22 de marzo, no Día Mundial da Auga, estamos aquí para defender e proteger a auga que é vida, que é a nosa vida, e impedir que empresas ás que non lles importamos nada poidan levar a cabo os seus proxectos depredadores. Unha manifestación por terra e por mar para defendermos o noso modo de vida. A nosa xente do mar está aquí, nos seus barcos, defendendo o futuro da ría. Que se escoiten os barcos, falade, xente do mar. Galicia inteira saímos á rúa para defender o noso país, dos depredadores e do goberno da Xunta de Galicia, que en vez de defender aos cidadáns, alíanse cos proxectos que queren expoliar a nosa terra e roubarnos a auga, poniendo en perigo a nosa vida. Nosa saúde e o noso pan, porque o río e a ría son o noso pan. Lembramos cando llegamos ao Parlamento de Galicia a IEDP para declarar o interese xeral o sector do mar, a pesca de baixura, o marisqueo e do mexillo? Lembramos, conseguimos 19.000 firmas. Cal foi a resposta do Partido Popular? Que non, que de interese xeral, nada de nada. Que eles de interese xeral só declaran a peixecultura, a mina de Touro ou a celulosa de Altri, que só declaran de interese xeral as empresas dos seus amigos e das portas giratorias. Pido que tomen o claxon porque os barcos, perdoade, pero algúns tiveron que marchar porque está baixando a marea, e entonces lle pedimos que tomen fortes os claxons porque agora sí que nos escolta, vale? Aí estamos, un aplauso para eles. Decía que eles de interese xeral só declaran a peixicultura, a mina de Touro ou a celulosa de Altri, que só declaran de interese xeral as empresas dos seus amigos e das portas giratorias. Empresas coas que queren destruir os nosos sectores productivos. Hai tempo xa que non la teñen xurada. Desde que lles paralizamos o proxecto de lei da apicultura de Galicia e daquela xurriu o de crear artificialmente o problema da mexilla para intentar vivirmos. Agora, xusto agora, cando máis precisamos que a Xunta actúe contundentemente contra os vertidos e a contaminación, que actúe facendo un saneamento integral nas nosas rías e ríos, cando máis precisamos que cumplan coas súas obrigas competenciais e regeneren os bancos marisqueiros, agora miran para outro lado e falan do cambio climático, de que o problema é do goberno central, pero asumir eles as súas obrigas competenciais, nada de nada. Non tendes máis que ver os orzamentos de 2025 para constatar que non van facer nada. Atos desengoros amosan que son uns inútiles aos servizos dúas grandes empresas eléctricas e que non se atreven a regularos cunha normativa clara que impida a matanza de bivalvos que se repite ano tras ano ante o silencio cómplice de Augas de Galicia. Estamos voltando eles. Queren volarnos do mar e queren deixar morrer a ría para que as cofradías se vayan a pique e decaian as concesións marisqueiras para poder privatizar o mar e dar os seus amiguetes. Por iso non queren solucionar os nosos problemas e solamente dan esmolas propagandísticas. Gracias.